Diario Cultural Z. Bos días, boas tardes, boas noites. Aquí comeza o Diario Cultural Z, ese recuncho da Radio Galega no que coñecer a cultura emerxente de Galicia. Un programa que pode seguir en directo pola FM os sábados e domingos ás 2:30 da tarde ou escoitar cando queiras en radiogalegapodcast.gal, en Spotify, en iVoox, en Apple Podcast, en todos os lugares que existen para esas funcións. E se me permitides tamén un comentario, pois eu tampouco perdería, verdade, o videopodcast a través da canle de YouTube da Televisión de Galicia. Hoxe, además, que estamos estreando a cabeceira animada, unha obra do gran artista do render que é Dani Portela de Lambóns Digitais, e que a verdade é que cando non nos rouban o estudio, pois son bastante simpáticos todos. Nesas ocasións. Poucas ocasións. Poucas, a verdade, sí. Eu son Lucía Junquera e acompáñanme as persoas máis talentosas da Radio Galega, Silvia López e Marta Coira. Que tal? Moi boas, que tal? Moi ben. Moi ben, moi dispostas vos vexo hoxe. Moi contentas, un programa máis moi aquí. Ben. Un programa máis traballando, a ver de que imos falar. Por exemplo, temos sección de máis alá do Padornelo. Sí. Imos a un lugar que está nos focos mediáticos como en Imposible Londres. un lugar, efectivamente, un lugar que este agora máis no meollo. Vaya, non se me ocorre outro. Bueno, agora xa está un pouco enterrado. Sí, Ben, continúa, Silvia. Estive fina aí. Imos falar moito noutras linguas. Non sí? son inglés, coa nosa comunidade de máis alá do Padornelo, senón tamén en euskera e máis nun Ti asturiano. sabes falar euskera? Non, pero pouco aprender. Vale, aprendemos. E tamén teremos videoxogos. E imos ter videoxogos, xa veremos que pasa, porque esta semana aconteceu algo moi importante. Chan, chan, chan. Liqueouse por aí, publicouse un dos videoxogos máis esperados deste mundo, e imos falar do que pasou e das consecuencias. Moi ben, pois logo... Isto sou forte. Sí, eso ao longo desta hora que dura o Diario Cultural Z. Pero, Silvia, para comezar, eu sei que o día da presentación aquí pois falamos de poñer o foco tamén en creadores que empregasen pois outras linguas do Estado, menos o español, que xa temos moi escoitado. Sí, e hoxe imos comezar, aproveitando que esta semana houve un encontro virtual que organizaron dende youtubeiras baixo o título de Unicornios e linguas non hexemónicas na rede. Imos falar con dous deses unicornios. Linguas non hexemónicas do Estado español. En un principio poderíamos pensar en creadoras galegas, claro, ou tamén de Euskadi, de Cataluña, pero as convidadas de hoxe son unicornios por partida dobre, vale. Porque un deles é de Asturias, a outra de Navarra. Están aí para demostrarnos que nisto das linguas as fronteiras son só imaginarias e ás veces, moitas veces, impostas. O primeiro deles é Ignacio Galán de Play Presta, que é unha plataforma de youtubeiras en asturiano. Préstame los misterios. Préstame ayer. Préstame para hacer yogures. Préstame los Shabbat. Préstame el cosplay. Préstame informarme. Préstame el baloncesto. Préstame el fútbol. A mí, préstame el sport. Préstanos Dial Play. Si quieres disfrutar del mejor contenido cultural y de entretenimiento en asturiano, síguenos en Facebook, YouTube, Instagram, Twitch, Twitter, iVoox, Meca. Esta xente está en todos los yaos. Play presta. Porque Dial Play presta. Ignacio Galán, benvido. Estás en todos os yaos. Boas tardes, que tal? Boas tardes. Como estáis? E logo tamén temos neste espazo do Diario Cultural Z a Iruñe, máis coñecida nas redes como Arcacuso, que ten moitas frontes abertas. Ten canle de TikTok, ten blog, ten Twitch, pero tamén podemos atopala no YouTube. Que orei?
Esango dut, zenbat denbora, ez da izela hemendikan pasa. Kita. Kaixo ekipo, zer moduz zaudete? Zer moduz hasi duzu 2022 garren urtea? Bueno, ni kriston gogoz, kriston ilusioz, eta oso erlaxatuta hasi nintzen. Eta, pozik nago, ze 2021 ja atzean utzita, ni pozik. Niretzat 2021 garren urtea izan da, nik uste dut nire bizitzako okerrena. Baina egia da... Ongi etorri Iruñe. Kaixo, arratsaldeo. Kaixo. Teño que decir que só entendín quita y bueno. Algo é algo. Si, aquí as caras que víamos do outro lado da peceira eran tamén un pouco cadro. Sí, bueno, la cosa es que por algo se empieza, ¿no? Luego, si ya pues os animáis a aprender euskera, pues ya, perfecto. Hay mucha gente, ¿eh? Hay mucho intercambio entre Galicia y Euskal Herria, sobre todo en TikTok. Por ejemplo, yo tengo un amigo que empezó a aprender TikTok, o sea, aprender a hablar TikTok, no. Eso sería ainda máis raro. Sí, todo posible. Hablando en TikTok, o sea, hablando en galego, joder, no sé. Todo é posible, incluso que nos aprendamos euskera a través do TikTok ou hoxe aquí, brevemente, temos 15 minutos, por exemplo, para aprender euskera. Como ves, Silvia? Ben, pero primeiro, paso a paso, primeiro imos empezar polas presentacións. Por exemplo, Ignacio, Play Presta defínese un pouco como unha ventá ao mundo da nosa xeración, un lugar ao que mirar dende outra perspectiva, non? Que podemos ver entón nesa ventá ou a través desa ventá? Bueno, son muchas cosas ya porque arranquemos en el año 2017 y llevamos pues, más de 5 años ya trabajando y la historia ya era generar un espacio en el que existieran youtubeiras, en este caso asturiano falantes, porque había mucha gente haciendo cosas en redes, pero muy poco de audiovisual y bueno, pues desde la productora Cuatro Gotes Producciones pues dijimos vamos a hacer un espacio en el que podamos llegar a la mocedad, ¿no? Porque aquí no tenemos la suerte de tener un ente de radio y televisión tan comprometido con la lengua propia, sino que los contenidos son un porcentaje muy pequeño y prácticamente nunca embobinados a la xente mozo y necesitamos muchos de estos materiales para enganchar a la xente mozo al uso del idioma porque bueno, sí que hay un panorama muy interesante en el ámbito literario, musical y demás, pero en el ámbito de las redes, de las nuevas comunicaciones, había ese espacio, ese hueco sin rellenar que vinimos a completar y bueno, desde entonces pues yo creo que llevamos ya cerca de 60 youtuberos y youtuberes diferentes que bueno, fuimos también incorporando a las nuevas redes, ¿no? Ya visteis en el anuncio que estamos en todas las redes, tenemos ahí pendiente dar impulso al TikTok, que es donde está la gente más mozo ahora y es clave. Y bueno, inclusive pues organicemos hasta algún concurso muy asemejado a lo que, aunque con muchos menos medios, porque no tenemos tantos medios como el de youtubeiras, que me parece una iniciativa interesantísima. Y aquí hicimos un concurso que llamamos Yes YouTuber y que tuvo mucha implicación y funcionó muy bien sobremanera en las escuelas, con el profesorado y también entre otro tipo de perfil, pero bueno, estamos muy contentos porque estamos generando un contenido que llega a la gente mozo, que ellos presta y que se utiliza también en las aulas y eso es clave porque estamos muy faltos de material audiovisual y más que enganche para la gente mozo, ¿no? Porque es, al final lo que tiene son documentales o programas de otro tipo que puede hacer la TPA en asturiano, pues estábamos muy coxos en ese sentido y creo que en estos años pues bueno, conseguimos hacer muchas cosas. Hay espacios de sport, hay espacios de cine, de series, hay espacios dedicados también a hacer pequeña ficción. Hicimos ya 2 pequeñas webseries que funcionaron muy bien también y que tienen, bueno, siguen sumando continuamente visionados y por lo tanto la gente sigue viéndoles. Y bueno, pues también hay un ámbito en el que en Asturias, lo que en el audiovisual no tenemos precisamente un gran campo abierto. En el ámbito de la ficción y donde más coxo estamos, y ahí pues abrimos pequeñas ventanas y vamos haciendo, bueno, también un poco servir de ejemplo de que se pueden hacer otras cosas diferentes, actuales y que la lengua asturiana pues puede ponerse al día perfectamente en esos ámbitos.
Pues la verdad es que todo muy guay, como decíamos al principio, están en todos ya, Sí. en todos los araos que diríamos por aquí. Iruñe, ti es en redes coñecida como Arcuso ou Arcacuso, que aí está a primeira palabra que podemos aprender hoxe. Que significa? Sí, es Arcacuso, o sea, la cosa es que cuando me creé la cuenta, Arcacuso bien escrito, o sea, con la A entre las dos Ks ya está cogido, entonces pues dije, pues con ese juego. Y la cosa es que significa pulga. Claro, ¿qué pasa? Al principio cuando me lo hice dije, yo estaba estudiando periodismo y decía, "Ay, yo quiero ser pues la mosca cojonera", pero claro, mosca cojonera era demasiado largo. Poniéndolo en euskera, entonces dije, a ver, que es algo pequeño y que pica, pues una pulga, ¿no? Porque aparte era también un poco en tono humorístico, porque yo no soy nada pequeña, mido 1,93. Claro. Entonces A verdade que era un poco por jugar con eso. máis alá do nome, como te defines en rede, non? Que atopamos no teu espazo? Vale, yo siempre que me hacen esta pregunta suelo decir que soy una marisalchera. Marisalchera en euskera es, por así decirlo, que está en todas las salsas, en todas las movidas. Pasa allí como Ignacio. Entonces a mí Sí. lo que más me gusta en el día a día es hablar, reír y comer. Entonces, pues ¿qué hago en todas mis redes sociales? Hablar y reírme, básicamente. Entonces, hablo de todo. Y algunos me dirán que de nada, pero bueno, para eso también soy periodista, ¿no? Que también algunos dicen que eso es lo que hacemos, aunque yo creo lo contrario. Y más que nada lo que hago es pasármelo bien para que otras personas también tengan la oportunidad de pasarlo bien en nuestro idioma, ¿no? Porque al final hoy en día muchas personas y sobre todo los y las jóvenes euskaldunes al final yo creo que tienen la connotación del euskera que es solo para entornos formales, ¿no? Pues puede ser la casa, puede ser la escuela, puede ser el trabajo. Pero creo y yo creo que todas las creadoras de contenido en euskera que estamos ahí creando en diferentes plataformas, que a la hora de querer vivir las 24 horas en euskera también entra y juega un papel primordial el ocio y tiempo libre. Entonces ahí es donde queremos influir. Perdón, si me oís un poco que me gusta hablar, es que estoy intentando encontrar la palabra en castellano porque lo estoy pensando en euskera, porque todo esto siempre estoy acostumbrada a explicarlo en euskera. Claro, nos sentimos que non poidas expresarte agora mesmo aquí Sí. en euskera porque non te podemos entender, non? No caso de Ignacio, Gustaríanos. que sí que no asturiano pues Que sí, entendemos que se algo mellor. parece. Claro, Sí. claro. Neste caso, pues cústanos un pouco máis, así que tamén cho agradecemos que nos fales en castelán. Ignacio, Iruñe, vos sodes dous exemplos de creadores en asturiano e euskero, como estamos falando, porque tamén hai unha comunidade detrás de creadores e de audiencia. Como son esas comunidades? Bueno, la comunidad asturiana cada vegada é máis activa. Lo que é verdade é que todavía nos cuesta mucho llegar a la xente, ¿no? É verdade que fiximos muchos esfuerzos nestos años, pero é todavía, bueno, faltanos todavía llegar al gran público y eso pues vamos haciéndolo pues con las convocatorias de los concursos, intentando facemos talleres en esas escuelas, talleres de precisamente pues de youtubers en asturiano, intentando llevar esta idea y intentando conseguir que más gente se sume y más gente mozo sobremanera incorpore los contenidos. En esto siempre tenemos el riesgo de estar pensando lo que en realidad nos presta a nosotros y no lo que presta a la gente más mozo, verdaderamente mozo, y hay que estar siempre al día. Y es muy difícil, ¿no? Porque eso cambia continuamente todos los días, que mudan estas cosas, y además con las redes pues ya conocéis bien cómo funciona, por ejemplo, el TikTok y demás, y cada día que entres hay cosas nuevas que están moviéndose, y la historia es incorporar las nuestras lenguas a esos modes, a esos momentos, e intentar tenerlos y estar siempre en ese espacio, ¿no? Tener un huequín al menos para que por lo menos exista esa realidad y que cuando el público vaya paso ante paso medrando. Pero bueno, tenemos público en Asturias y tenemos público también en otras zonas asturiano-falantes, pero también
muchos sitios del mundo, y también, como contaba ahora Iruñe, o sea, xente que se incorpora, y que se incorpora non solo a ser a ver, sino tamén a falar, e hasta tenemos xente que se incorpora a facer de espacios siendo de fuera e aprendiendo asturiano, en algunos casos gracias a estos contenidos, a interesarse polo asturiano, ¿no? E Iruñe, no voso caso, como é esa comunidade? Pues en nuestro caso, yo creo que todavía nos falta un poco de empuje, ¿no? Estamos todavía, no somos por lo menos tantas como me gustaría a mí, pero es verdad que estamos con una continuidad. Entonces yo creo que más lo que nos hace falta es visibilidad. Y para esa visibilidad creo que institucionalmente es necesario hacer una pequeña inversión que todavía hoy no se hace, o se hace muy, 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 muy esporádicamente. Claro, en nuestro caso hablamos de Euskal Herria, bueno, en este caso de Euskal Herria, que sería lo que hoy en día es el País Vasco y Nafarroa, o sea, Euskadi y Nafarroa. Y claro, al final somos creadores de estas dos comunidades autónomas hoy en día, aunque para nosotras somos de un mismo país. Entonces es lo que nos une y lo que nos hace también lo que he dicho antes y lo que ha comentado también Ignacio, ¿no? Que haya ese contenido, ¿no? Para que tengan la oportunidad, en nuestro caso, de vivir las 24 horas en euskera. Al final hay en muchos espacios en los que es imposible realizar tus 24 horas en euskera y en las redes menos. O sea, y eso, por ejemplo, yo ahora estoy trabajando de profesora y es una barbaridad. Les pregunto a mi alumnado a ver qué tipo de contenido consumen, ¿no? Siendo yo creadora, ¿no? También para saber pues qué es lo que les gusta, quiénes son sus referentes. Y es una pasada porque no conocen a ninguna creadora de contenido en euskera, pero muchos y muchas de ellas tienen interés por conocer, porque claro, no saben que existimos por la falta de visibilidad que he comentado antes. Entonces, pues eso, por un lado, yo creo y yo tengo la esperanza de que con más visibilidad conseguiremos que haya una comunidad mayor. Sí que, por ejemplo, yo que ahora paso más tiempo en Twitch, sí que diría que hay una muy pequeña comunidad, pero que es muy, muy dinámica y que participa mucho en los chats de todos los directos, pero eso, falta como un empuje. Igual también puede ser que no hemos hecho nada como han hecho en el caso de Play Presta, de hacerlo algo en comunidad, ¿no? O sea, un canal o algo que sea de referencia y eso. Sí que hay, por ejemplo, en nuestro caso está la ITV, y dentro de la ITV está Gaztea, que es la radio para jóvenes en euskera, y sí que ellos y ellas crean contenido para redes, pero vaya, que hace 2 años que crearon el canal de YouTube. O sea, que quiero decir lo que he dicho al principio de esta intervención, ¿no? Sí. Que es que estamos empezando. Ahora, el otro día le comentaba a un amigo, o sea, nosotros estamos en Twitch haciendo directos, pero ahora mismo el tráfico en euskera, donde más tráfico se está generando, es en YouTube, porque la institución o el punto de creación que más recursos tiene para crear contenido en euskera está ahora mismo en YouTube. Así que pensábamos que YouTube estaba un pouco morto a favor de TikTok ou de Twitch, e mira ti por onde, no caso do euskera, é onde máis pulo pode ter agora. Por iso de crear rede e por pechar esta conversa con un par de recomendacións para poder mergullarnos nas redes en euskera e en asturiano, a quen destacaríades como creadores ou creadoras? Ignacio, por exemplo. Bueno, yo voy a recomendaros a una que vos robamos en Galicia y por lo tanto yo de justicia que falemos aquí de ella, que es Eva Cameán, que es de Carballo, que tiene una librería que se llama Clarion allí y que fae un programa sobre libros en Play Presta, y una moza que bueno, que como la parella del día asturiana,
pues empezó a aprender asturiano y fala asturiano muy bien y fai un espacio moi entretenido con los libros, pero de otra manera moi distinta. Entonces, bueno, la recomendación que voy a faceros para cuando entréis en Play Presta que la busquéis y después, bueno, que sigáis viendo el resto de contenidos, pero con ese enganche claro que un poco de... eso ye. E Iruñe, ti, a que nos recomendas? Pues en YouTube yo os recomendaría por un lado a Yora Probachoa, que fue la primera que empezó a crear contenidos en modo más formato youtuber en euskera, y ahora hay una chica que se llama Andrea González que está subiendo con más asiduidad vídeos en YouTube, y luego en TikTok sí que os recomendaría a Cafear en Semea, que en castellano es el hijo del café, que es Joaquín, que es el chico que os he dicho que tiene una cuenta en TikTok en la que en una enseña a hablar euskera y en otra es su cuenta de TikTok en galego. Que maravilla, fantástico, que maravilla. Maravilloso. Eu teño visto algunha vez. Sí, creo. a mí tamén me soa. Sí. Pois, Iruñe e Ignacio, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí no Diario Cultural Z. Grazas. Moitas gracias, Lucía, Silvia e Marta, gracias. Grazas. Grazas a vos. Non sei se sabedes tamén outra lingua que temos por aquí que non é nada hexemónica, además é unha cousa rarísima de escoitar, non? Perde falantes día a día, está a piques de esmorecer, pues xa sabemos, non, que se perde aí no tempo, no esquecemento, todas estas cousas, afogada pola diglosia. Sabedes que lingua é? A ver. O inglés. Sorprende. Claro. Non me credes? Algo creemos, pero bueno, gústanos asimilalo. Pois mira, vainolo confirmar agora mesmo para o Diario Cultural Z Sol Musa, enviada especial en Londres. Sol, que tal? Moi boas. Hola, que tal? Que tal? Escoitádesme? Sí, perfectamente. Confírmanos agora mesmo que, claro, dende que morreu a Raíña Isabel II, pois o inglés está se perdendo totalmente, está gañando terreo o galego en Londres, a que sí? Bueno, por suposto, hai moitísimos galegos por aquí. E o inglés eu penso que está máis un pouco sobrevalorado. Había que dicilo. Aquí está o lugar para dicilo. Moi ben. Pois hoxe temos a Sol nesta sección de máis alá do Padornelo, que como dixemos está en Londres. Como foches parar a Londres, Sol? Bueno, fun para... boa pregunta. Como que rematei a carreira de Belas Artes en Pontevedra e eu estaba como que non sabía que facer, seguir continuando os estudos en Pontevedra de Belas Artes, se irme para Madrid e tal. E justamente tive unha charla cun profesor de Porto, amigo da miña nai, para ver se me enfocaba un pouco ou se me axudaba para saber que facer. E o primeiro que me dixo foi: nin se te ocurra seguir estudando, pírate, vete lonxe a un país onde non falen a túa lingua, aprende, traballa e tal. E eu saí moi decepcionada desa charla, non sei que facer. Sí, a verdad. Pero fixeches caso. Pero quedouseme aquí, e despois saíron unhas becas que se chaman Gale Europa, que supoño que siguen vixentes. Bueno, o meu destino era Londres, foi como, venga, Londres. E sabías inglés? Steven. Sabía inglés por estudalo na escola, eu sempre pensei que era boa en inglés ata chegar aquí. Ata traballar e darme conta de que era máis jodido do que pensaba, de que non entendía o acento, e a verdade é que o pasei bastante mal ao principio, e agora sigo sin entender absolutamente todo. Igual eu son unha persoa que tampouco son moi doada a falar outra lingua, non sei, outras persoas sí que están aquí falando moi ben o idioma, pero no meu caso, ainda levo 4 anos e non comprendo absolutamente todo, pero da igual, por eso digo que está sobrevalorado. Que quede claro moitísimas sí, que quede claro que coñezo moitísimas persoas que están traballando aquí migrantes e que non falan o idioma e que aínda así están traballando, vivindo aquí, pagando a súa renta, e mira,
que non pasa nada. Hai que facer tamén a imposición do galego e de outras linguas. Por suposto. No teu caso, Sol, en que traballas aí en Londres? Agora estou traballando nuns cines, uns cines moi chulos, que ademais é un edificio moi grande, onde hai tamén eventos, conciertos, festivais de cine, Iso gustanos. charlas, coloquios, sí, mola moito. A min é o que máis me gusta da miña vida agora. Como se O chaman meu eses traballo. cines? Rich Mix, está en Shoreditch, no centro de Londres. Pois nos cadra de un día, verdad? Sí, cualquiera fin de semana poñémonos salí. Pois mira, está ben iso. Eu podo invitarvos, gratis. Tomamos xa palabra, E outra, imos unha viaxe pendente. Dicía que cadra moi ben porque nós te chamamos é para saber que facer en Londres en canto a oferta cultural. Nese fin de semana que imos ir, a que lugares nos mandas? Pregunta complicada. Hai moitísimas cousas. Hai tantas cousas que é difícil ir a todas as cousas. Ou seja, ao final é unha cidade tan grande, con tantos eventos culturais, que non abarcas todo. É imposible. Ademais, as distancias, o tempo, as barreiras culturais, é como que parece que chegas aquí e podes facer 1000 cousas, pero ao final non faz tantas cousas. E polo tema tamén do diñeiro e tal. Pero bueno, a vosa pregunta, que podedes facer? Outra cousa que está sobrevalorada, ir a Londres e ter unha oferta cultural amplísima e poder facer 1000 cousas cando non temos tempo porque estamos sumidas no traballo, amigas. En fin. Claro. Pois mira, primeiro vir os meus cines. Iso sí. En realidade que hai moitas cousas aquí que ver. Despois hai festivais, hai agora un festival de cine queer que abriu onte, creo. Hai pinchadas. É que claro, eu fago cousas cos meus colegas, non? En plan, Iso que nos interesa, sí. Claro. Claro, hai moitas cousas, hai exposicións. Outro día foi unha exposición que tamén era parte deste festival queer. A cousa é facer contactos, ter colegas que te digan, vente, e ti vas, sabes? Pero vaya, vas a calquera exposición, colles un folleto e te saen aí todas as ofertas culturais en Whitechapel, no Tate, en Soho, en... agora mesmo non me saen os nomes, pero Sí, pero que hai moitas cousas. En todos os recunchos hai cousas. E de bares, que bares nos podes recomendar? Hai algúno que haxa Estrella Galicia Xa por pasamos ali? da cultura, xa Vamos nos importa A cultura, a gastronómica, claro. Pois sí, encontreime con Estrella Galicia varias veces coa cerveza. Eu vivo nun barrio moi chulo en Dalston, e hai aquí a min gustame moito o tema de sair e estar a 30 minutos da túa casa, camiñando, ou seja, sen coller transportes, porque eu son de Vigo e sempre que estou en Vigo falo as miñas colegas en plan, quedas, e xa estamos en 30 minutos. E estou moi agradecida polo meu barrio porque é un pouco así e hai moita movida. E hai un pub que se chama Superstore, que hai eventos e fiestas e tal dende o mércores ata o domingo. Ou seja, se estás aburrida un mércores, podes ir ali que seguro que hai algo. Anotamos. Está ben sabelo. Pois a verdade é que sí. Xa temos casa onde ir, cine onde ir, festas privadas tamén que organizaban por aí, que nos poden convidar tamén, calquera día. Entón xa estamos nos aquí preparados para estar para onde calquera día. Que che parece, Sol? Pois dalle, veña, eu vos recibo, Pois moitísimas grazas por recibirnos tamén e tamén por acompañarnos hoxe no Diario Cultural Z. Que che vaya moi ben en Londres. Tes pensado volver pronto? Moitas gracias. Ou non? Por suposto, sí, teño pensado volver o 3 de outubro, que hai un festival curtocircuito. Sí, sí. Onde participo. Moi ben, pois logo verémonos por aquí. Pois genial. Moitísimas grazas, Sol. Un bico. Moitas gracias a vos, outro.
Este é o Diario Cultural Z, así que seguimos. Temos ainda media hora por diante para falar de música, de cine e de videoxogos. Comezamos ca música e ademais cun berrido ben berrado. Alejandro Gándara, que tal? Un berrido sabes de quen, ademais. De quen vai ser? Isto vai ser o de nunca deixar de falar do anterior, no? Do predecesor, pero bueno, canta hoy a Cibrán. Isto que non sexa como o enterro da raíña de Inglaterra, que están 10 días aí, bimba, no. Bueno, xa está, Cibrán xa pasou. Sí, Ahora sí, está Alejandro Gándara, e ben estado. Que tal? Moi ben, estupendamente. Estuve este fin de semana na Estrada nun festival, o son dos Arrieiros. Chámase, estivo moi guai, a verdad. Estiven aí vendo tamén cousiñas que se fon apuntando. Aí por traballo, moi ben. Sí. non tanto, non hai que pasarse, pero bueno, xa aproveito. E hoxe vemos que ademais ves moi ben acompañado aquí a este estudio do Z. Contanos. Efectivamente, estou moi contento porque para estrearme trouxen xente moi querida e que además son as musicazas tremendas. Son, bueno, Olaya Liñares e Manu Lucas, representantes respectivamente de dúas formacións de música bueno, de raíz, digamos, ou folk, non sei como, isto xa falaremos despois, que son Oima, que é un trío instrumental de clarinete, violín e acordeón diatónico, e o outro grupo é de Ninjures, perdón, que é é unha formación máis amplia da que xa falaremos despois, no? Con moitos instrumentos e moitas persoas. Vale, pois bebidos, Olaya, Manuel, moitas grazas tamén por vir. Hola, grazas. Ao Z. Todos teus. Por que comezamos? A ver, eu teños aquí, primeiro eu tamén hai que explicar isto, porque o 2 de outubro hai un evento moi guai na Sala Malatesta, no que esta xente pois decidiu xuntarse, a min pareceme que de unha forma moi original, uns para despedirse e outros para chegar, digamos, non? Entón, bueno, para pasar a testemunha, non? Efectivamente, é un pouco así. Eu quería vos preguntar bueno, como xorde a idea, porque a verdade é que non é moi común, non? Que no mesmo evento un grupo se despida e outro pois presente o seu primeiro disco, non? A idea xorde de que hai que unir forzas, que sempre ben. O certo é que os dous grupos tiñamos pensado facer un concerto neses días en Compostela. Compostela non é Londres, entón non, aquí... pero non está mal. Claro, que pasa que aquí a contraprogramación pásanos moita máis factura, dixemos, pois, en vez de contraprogramarnos, o que facemos é unir forzas e facer unha festaza, nós para despedirnos, e de Ninjures para dar a benvida, que realmente non é a benvida, pois xa levan tempo tocando, pero sí que é o seu primeiro traballo. A presentación do disco, xusto, efectivamente. Non sei, Manu, se tes algo que engadir. Non, é que se foron aí, claro, foi algo que coincidiu realmente mal, entonces unhas negociacións previas e mira que ben, ao final eu estou feliz. Coincidiu ben, ao final coincidiu ben. Coincidiu moi ben, sí. Claro. Vese que se levan mal, que ton claro, hai moita discusión. Nada. No, ademais xa coincidistes, creo, algunha vez tocando por aí en foliadas e en todo este tipo de eventos tamén, non? Sí, é algo que nos coñecemos, que somos xente colega. Nós xa lles avisamos que non é por meter presión, pero outra vez que tocamos na Malatesta foi cos Tanxugueiras. Efectivamente. Hai agora 5 anos ou 6. Entón, bueno, eu deixo aí. A ver se nos dá de sorte logo. Bueno, eu quería vos preguntar un pouco, vou ir así indo por turnos, non? Claro, teño vos que preguntar a Oima porque chama a atención, non? Esta despedida, non? Eu sei que non vos levades mal entre vos, non pasou nada, nadie matou a ninguén, non? Isto non son os Beatles. Claro, isto non son os non Beatles. hai salseo. Entón, pois nada, que nos contes que como chegades ata aquí, non? Pois chegamos ata aquí moi a gusto, pero pois como na vida, non? É como nas relacións coas persoas de calquera tipo. Hai veces que hai que poñer un punto de final, porque igual a ilusión xa non é a que era, os tempos xa non son os que eran, entón nós creemos que un proxecto musical hai que facelo con moitas ganas e moi a gusto, e se cadra estábamoslo descoidando, non? Estábamos sentindo que xa non tiñamos o tempo que tiñamos antes para dedicarlle, e non queríamos ver como o globo se ia desinchando
senón directamente poñerlle un punto final e despedirnos con moita dignidade e con moita alegría. Basicamente foi iso. Gustaríanos dicir que hai un dramón detrás e todo iso para ter un pouco máis de chicha, claro. Ranche la sala Claro, Pero non, realmente cambiamos de planeta, imos a outro planeta, deixamos este, pero seguiremos no camiño tocando, claro. Además, sacando aí uns últimos temas, non? De despedida. Sí, claro, tampouco queríamos marchar así como pola porta de atrás, non? Levábamos tempo facendo algúns temiñas novos que xa estábamos tocando nos directos, entón decidimos pois gravar 2 e facer ese cara A, cara B, ese single de despedida que leva 2 temas, un é Grandes Festas en e outro é Planeta Cerdeira. Ese planeta o que marcha. Efectivamente. Bueno, non é este tema que está sonando. Non, pero tiñamos un tema maravilloso preparado. No, porque tamén despois falaremos do disco de Oima, non? O que sacaron en 2019, que é un disco precioso, para min, dos mellores discos que se fixeron aquí en Galicia nos últimos anos, e xa non estou falando só de música folk, estou falando en xeral, Porque ti és amigo noso. Non é por eso. Bueno, tamén, claro, é curioso o que falades, non? Supoño que moitas veces, non sei tamén Manu se quere engadir algo aquí, supoño que non é fácil compaxinar a vida adulta, digamos, non? Na que xa estamos aquí todos un pouco entrando, cos requisitos de estar nun grupo, non? Que moitas veces, pois, non é remunerado, non? Ou non dá tantos cartos como consume, digamos, non? E vos sodes 3, Oima son 3, nós somos 8. E Denis Jures fai un pouco de xustiza a eso, porque hai xente de Carballo, hai xente da Fonsagrada e xente de Santiago, entonces claro, a hora de xuntarse a veces é un pouco difícil. Sí, é que a min ás veces ata me dá vergonza, dicir, é que cada vez é máis difícil, dicíndolle a xente pois que ten grupos de 8, pero se sodes 3, que ademais podemos ensaiar sen amplificación, son instrumentos lixeiros, porque ata acordeón de Martiño é un acordeón, pero é dos pequenos. Pero a vida adulta é difícil de compaxinar con todo, a vida adulta é así. Entón, cando empezamos tiñamos moito máis tempo, sí que é certo que agora mesmo máis ou menos as 3 persoas vivimos en Santiago, pero non da mesma maneira que antes. E sobre todo, pois, os traballos, os horarios son difíciles de compaxinar, non? E cando xa te metes como nun circuito máis profesional, a exixencia é maior, entón tens que chegar a onde tens que chegar e non sempre é posible. Antí é a única que agora mesmo está dedicada á música, digamos, profesionalmente. Martiño máis eu andamos por outros mundos, entón, pois, ás veces é difícil iso, a vida adulta. Antí a Meixeiras de Camaño a Meixeiras, que tamén é un dúo moi guai, que esperamos ter aquí tamén en algún momento. Ben, moi ben. Nada, queríalle solo, se nos contas ti tamén, Manu, bueno, pues tamén como chegades ata aquí, no? A este primeiro disco e esa a trayectoria un pouquiño que levades. Pois, o que che dicía antes, somos Denis Jures, cada un de un sitio distinto de Galicia, e coñecémonos son así un pouco coñecémonos nos bares, tocando así unha especie de cantos de taberna, xuntándonos para eso, e a cousa foi evolucionando, foi pasando tamén moita xente polo grupo, e bueno, a pandemia, digamos que como todo fixo así como un parón, e paramos un segundo a pensar, e dixemos, bueno, levamos un par de anos para ir tocando en algún escenario, pero bueno, tamén na rúa e demais, vamos a gravar un disco para establecer polo menos eso que quede aí, e foi un pouco como nace o proxecto do disco, que se chama Aquí. Xusto. Bueno, é curioso porque... aquí. Efectivamente. Sí, porque, bueno, é un pouco facer o chamamento a esa xeración que estamos así un pouco, somos de finais dos 90, casi todos os do grupo, estamos un pouco perdidos. E tamén de referencias, e son unhas referencias así un pouco extrañas tamén, entón o disco xira en torno a eso, que é aquí, pero estamos consumindo en YouTube ou en outras plataformas música e contidos culturais de todos lados.
Pois, a verdade é que temos pouco tempo, pero non sei se queres, ao mellor, escutar algo dos de Ninjures para despedirnos. Eu creo que sí, que ben o Estaría merecen. ben. Pero eso sí, quen quira escutarlo de verdad, ten que ir o 2 de outubro a Sala Malatesta. Despedir aos de Oima e darlle a bebida tamén aos de Ninjures, que é o que facemos tamén hoxe aquí, así que Alejandro, moi ben, moi boa presentación. Sí, sí. Primer programa, moi ben. Entón, coa música de Ninjures despedimos vos hoxe. Moitísimas grazas por vir. Gracias a vos. Gracias a vos. Escribíache unha carta, pero non teño papel para ti, miña querida, na folla dun carabel. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Diario Cultural Z. Sintonía de videoxogos ou de Marta Coira, que tal? Moi boas a todas outra vez, que tal, aquí estamos. Hoxe temos que falar de moitas cousas, bueno, non de moitas cousas, dunha cousa en concreto, pero creo. Misterio que pasa dunha aí. cousa moi importante. Vos non sabedes, non sei se estades ao tanto do que pasou esta semana no mundo dos videoxogos. Eu non teño nin idea. Eu realmente non a teño, é verdade. Bueno, pero estamos enganando. Eu non a teño, o sea, podería tela, pero non a tes. Bueno, pois esta semana aconteceu unha cousa super importante da industria nestes últimos anos, que é a noticia da semana e probablemente a noticia do ano. A ver, non sei, non estades ao tanto do que vou falar, vou vos a dar unha pequena pista, escoitade. San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Landed the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing, even police. Aí quero ver a Silvia en modo gangster. Silvia baila. Isto non está no contrato. Bueno, xa irá bailando. Sabedes de que esta sintonía? Eu sei porque este é o único xogo desta saga que eu xoguei. Que xogaches. Sí. Un xogo maravilloso. Estamos falando, para que non nos sepa, do GTA. Por que vamos a falar este último xogo? Bueno, pois o GTA V saiu xa hai uns 9 anos, pero este domingo amanecemos cun dos maiores leaks da industria do videoxogo. Un hacker filtrou non pouca cousa sobre a sexta, Madriña, a quinta, foi no 2013, hai xente que leva agardando a sexta e filtraron gran parte desta entrega. Alucíname como está contando, Aquí, sí. Porque é que é grave. Sí, é moi grave. Ao comezo, pois este domingo, comezo todo parecía ser unha broma, pero a medida que ian saindo máis fragmentos e iba avanzando o día, pois máis xente se foi decatando de que era real e da gravidade que tiña o asunto. O GTA 6, ao igual que as entregas anteriores, está sendo desenvolto por Rockstar North e dice que o xogo está en fase de creación desde o ano 2019, pero bueno, os arquivos filtrados datan do 2021. E para coñecer máis a gravidade, porque é algo moi grave, datan do 2021. Temos con nós a Carlos Pereiro, fundador da revista Morcego. Moi boas, Carlos, que tal? Hola, boas tardes. Hola, Carlos. Darás má razón en que este é un acontecemento moi importante, verdade? Grave. No mundo dos videoxogos. Gravísimo. No mundo dos videoxogos, sí, imos deixalo, non?
No círculo noso, sí. Claro. Era moi importante porque o GTA 6 é algo que se mantiña moi en segredo e porque a maiores é unha das maiores franquicias deste mundo. Podemos falar de que un dos xogos máis xogados dos últimos anos? Sí, sen dúbida. Quero dicir que GTA 5 é un dos xogos máis importantes das últimas 2 décadas, non? Sen ninguna dúbida, e ademais Rockstar Games, non? O estudio, non? Que é o dono deste xogo, o creador, é moi hermético, non? Nunca pasan este tipo de cuestións ou este tipo de filtracións con este estudio, e que pasasen así, pois é un escándalo. Como se aparecen, pois non sei, fotos de algún famoso de cine ou algo, pero a un nivel altísimo, non? É moi grave para a industria. É que a gravidade, vos estades borreindo, pero é que é un asunto que se filtraron ata 3 gigas de material. Eso é moitísimo. En esas 3 gigas, Carlos, eu queria che preguntar que se mostra claramente, aínda que datan do 2019, un gameplay xa un pouco avanzado, non? Sí. Bueno, eu creo que é un gameplay bastante cedo, quero dicir, cedo, como se diría, temprán, non? Porque vese raro, vese mal, non? O sea, hubo unhas certas críticas, hai xente que botou grito feo, non? De que se veía mal ou no próximo xogo. Bueno, iso é infundado, non? Todos os xogos pasan por moitas fases. E o que lle doe, a ver, xa brincadeiras fora, por que é grave? Porque ao final é xogar co traballo de alguén, non? É como se a un escritor, a un director de cine lle sacan parte da película ou parte do libro antes de que está acabado, non se corresponde coa realidade. É un escándalo, como se di, como se di, coa prensa, non? Porque ao fin e ao cabo as accións da empresa baixaron despois de filtrarse isto. O propio traballo dos desenvolvedores pode variar, porque dentro do que roubaron está o código fonte do xogo, non? Ese código é moi valioso, ese código é como a base, non? O ABC do xogo. Que alguén o teña non é bo, porque pode vendelo, pode modificalo, o día de mañá se sacan o xogo, poden ser vulnerables, é un traballo de miles de persoas ou de centos, exposto, non? De un xeito, bueno, difícil de tratar, non? Claro, as liñas de código non sei se chegaron a sair. A información era que o hacker advertiu que as tiña. Mencionabas cal é a importancia, se filtran, en que pode afectar o xogo? En todo, mesmo en meses en que tarden, en que teñan que refacer cousas, non? Ese código é o máis valioso dos xogos, non? Por así decirlo. O código fondo, o código básico que traballan os xogos é o ABC que ti creas para un xogo. Se alguén filtra iso, se alguén o compra, se alguén o usa, pois tería os segredos. É como, vamos decirlo claramente, é como a receita dun chef Michelin. Da Burger Cangreburger. Claro, exactamente, da Coca-Cola ou algo. Sabes os ingredientes e sabe como usalos. Entón ti poderías aproveitarte diso. Quero dicir, é o traballo de moitos anos pois posto por aí polo público, non é a túa receita, non é grave, dende logo está moi lonxe de ser algo fácil ou doado para a empresa, porque son millóns de euros, literalmente, non? No fondo, é moito carto exposto. E ao principio dicíase que os culpables deste leak podían ser os propios traballadores a causa de un crunch, dunhas malas condicións laborais, pero ao final isto dou unha volta, non? Dice que é un hacker. Hai algunha información así que nos poidas comentar? Sí, a empresa dixo que era un hacker e mesmo moitos traballadores saíron dicindo que isto era unha cousa externa. Que pasa? Que isto pode ter tamén implicacións laborais, non? Por que? Porque o mellor o hacker non actuou para a empresa, senón que ahora co traballo externalizado, o típico que se chama de remoto, non? O traballo por remoto, o teletraballo e tal, é probable que este roubo pudiera producirse nun ordenador dunha casa, non nunha conexión que non é tan segura como a propia Ethernet da empresa. Entón falábase de que o mellor isto vai traer cola, non? É dicir, o sea, o mellor Rockstar decide que acabou o teletraballo e volvemos todos á oficina, non? Porque podría ser, isto son análises que foron saindo estes días por especialistas da empresa, bueno, da industria, e teñen certa, bueno, eu vexolle certo fondo, non realista, a hora de tal, non, de cambiar como se estaba traballando. E iso xa é, bueno, xa é un accidente grave, non? Eu sinto polos de Rockstar, pero encántame ver a Marta en modo detective. No, porque é algo que sorprendeu a todo o mundo. Xa dixemos antes que cando saiu nadie o creía, todo o mundo pensaba que era unha broma, porque ademais son gráficos que aínda non están rematados, que se ve un pouco mal, pero bueno, cando xa emitiron o comunicado
xa aí non quedou dúbida. Pois- Carlos, quedamos á espera Sí, sí. do que pase. Bueno, se pasa algo máis importante, pues poñerémonos outra vez en contacto contigo. Moitísimas gracias por estar hoxe con nos aquí. A vos, como sempre. Grazas, Carlos, e grazas, Abrindo. Marta. Sabes que pasa? Que agora vai vir Jesús Silva e eu quero que Jesús traia polo menos unha primicia igual de Digo boa eu. que esta do videoxogo. Todos estes anos esperando a velo e agora é o futuro, agora todo é gratis, cada vez máis grande, cada vez máis fácil. Jesús, a ver, que nos traes? Benvido Z, nova temporada do Z. Moi boas, encantado de estar xa por fin no estudo multimedia con todas vos. Eu lamentablemente penso que non traio unha primicia tan importante como a de Marta. Eu creo que sí. Bueno, Alguna non novidade imos as traemos. comparacións son un pouco odiosas, É pero verdade. No, pero alguna novidade sí que traemos. E non sei se lembrades, comentábamos hai un par de semanas durante a presentación da terceira temporada que coa chegada do outono a Galicia volven tamén moitas citas de festivais. Xa o anticipaba Solmusa tamén na sección anterior que a vindeira semana comeza en Santiago o Festival Curtocircuito. Un festival que, ademais de traer á cidade pois moitas das propostas probablemente máis vanguardistas do cinema actual a nivel internacional, é tamén sempre unha cita ideal para ir á procura de talentos Z. Pero por que exactamente? Non que ten o curtocircuito para ser ese lugar tan para novos talentos? En xeral é habitual atopar cineastas novas en todas as competicións, pero hai unha sección en concreto que se chama Supernova que naceu especificamente para acoller primeiras obras, na maioría dos casos xurdidas nun contexto académico, e así axudar as súas creadoras a dar o salto, digamos, a un circuito máis profesional. Ademais, como curiosidade, son normalmente as sesións con máis afluencia de público de todo o festival. Este ano atopamos na selección a varios nomes que xa pasaron por aquí polo Z. Van a estar seleccionados Fera Real, Víctor Sojo ou Alejandro Rodríguez, co que falamos precisamente no último programa antes das vacacións. Xa son todos famosísimos, recoñecidísimos, pero gracias así, ao Z todo, por suposto. E o seu talento tamén. Algo axudará. Cada vez faise máis complicado topar nomes que aínda non pasaran por aquí, pero conseguímolo, porque entre as creadoras que completan esta sección, que conta con obras que van dende a ficción ao ensaio, pasando polo cine experimental, atopamos tamén a Noa Costas, Brogan Xague, Rubén Suárez e a nosa convidada de hoxe, que é Eire Cid, e que foi seleccionada coa súa peza Manifesto. Con todo, teño que dicir que o caso de Eire é curioso dentro da sección porque non é nin moito menos a súa primeira obra. Eire dirixiu xa varias curtas e incluso unha serie web, pero se quedes antes de falar con ela podemos presentala en profundidade. Porque Eire Cid é do ano 91, é doutora cum laude, ollo aí, en Comunicación e Información Contemporánea, especializada en teoría feminista do cinema, foi cofundadora de Corentena Producións, a asociación galega dedicada á produción audiovisual feminista, para que realizou diversos traballos de guión e dirección como Monstras, a primeira webserie feminista en galego, gravada por unha equipa íntegramente formada por mulleres. Ere recibiu tamén diversos premios e recoñecementos, entre os que están pois o premios Mariluz Morales da Academia Galega do Audiovisual na categoría de videoensaio, así tamén como o segundo premio de fotografía e videocreación no marco do Xuventude Crea, e tamén temos máis porque no 2022 xunto a Bea Sayans funda Cru, que é unha produtora pois coa que lanzaron o videoclip Ratatá do artista O Ravelo e tamén a curta de ficción Manifesto, que se vai estrear precisamente neste cortocircuito. Así que, Eire, moi benvida ao Diario Cultural Z. Hola, que tal, como estades? Eu cansada xa de ler o teu currículum, é moi longo. Efectivamente, pero eu quería deixar claro que se trata dunha trayectoria impresionante e que por iso destaca especialmente a selección da curta en Supernova, pero penso, falo xa directamente con Eire, que isto se debe de algún xeito a que o proxecto nace como parte dun proxecto de investigación, non sei? Sí, así é. A curta foi un encargo dunha doutora irlandesa que se chama Catherine Barbour, que lidera un grupo de investigación internacional que se chama A Inmobilidade das Mulleres en Tempos de Crise.
é un proxecto multidisciplinar que coordina pois varias universidades do mundo, e Caterín pois vira monstras xa, e bueno, e quedara encantada e quixo pedirnos pois novo material audiovisual para complementar este grupo de investigación. Bastante curioso o encargo. Pois falemos xa entón un pouco máis de Manifesto. É unha curta, unha sinopse aparentemente sinxela, no? Unha adolescente, unha rapaza que esperta unha mañá e semella estar atrapada no seu cuarto, o cal a obriga de algún xeito pois a pasar tempo consigo mesma, a reflexionar. Eu quería saber un pouco cales eran os temas principais que che interesaba tratar coa curta. Claro, que a idea estaba super acoutada a proposta de Caterín. Argumentalmente tiña que encaixar co tópic de investigación sobre a inmobilidade ou mobilidade das mulleres en tempos de crise. E ademais tiñamos pois outros condicionantes como un orzamento moi baixo, unha sola actriz protagonista, pouco diálogo e que estivese situada en Galiza. Entón, con todo isto, con todos estes elementos, demos con esta sinopse e un pouco a intención que buscábamos era facer unha reclama sobre o dereito particularmente das mulleres a parar de reproducir ou a parar de producir tamén. E co parón, pois como un momento para estar con nos mesmas, un momento bastante indispensable, non, para avanzar nunha dirección internamente coherente. E así, non creo que teñamos este dereito en xeral as persoas neste sistema, pero obviamente creo que é un dereito que tamén imos perdendo conforme a escala de opresión, non? Pois é certo que comentabas, no, que a pesar do que semella a escaseza de medios, no, ou de contar simplemente pois con un único espazo, unha única actriz, a peza está moi traballada a nivel visual. Eu quería saber un pouco cales foron nese sentido un pouco as referencias que vemos de algún xeito implícitas tamén na propia curta, e un pouco as fontes de inspiración para traballar o aspecto visual da peza. Pois sabíamos que queríamos dirixila cara a audiencias bastante novas, porque é o alumnado co que Caterín traballa máis habitualmente no Trinity College de Dublín, e isto xa marcou unha tendencia estética. Neste sentido, creo que hai moitísimas creadoras que hoxe en día non somos capaces de superar o referente constante de Euphoria, a serie de Sam Levinson, e creo que eso pois foi un referente fundamental todo o rato. Antes tamén contábamos que neste ano fundaches Veas Allanse ti este CRU, esta productora. Non sei se nos podes contar así antes de despedirnos, pois en que andades traballando en CRU. Pois sí, ou seja, formámola este ano mesmo, non ten ningún ano de vida, ainda que xa fixemos varios traballos. É unha productora audiovisual feminista, trans inclusiva, que está afincada en Nigrán, que é de onde somos nós. E bueno, e como proposta así diferencial, creo que o que vimos facer o audiovisual galego é darlle un protagonismo ao feminismo que quizáis, bueno, non quero decir que antes non o tiña, porque sei que hai un montón de compañeiras e compañeiros traballando nesta dirección, pero bueno, creo que é un tópic central para nós, tanto diante das cámaras como detrás, porque nós non traballamos con homes de xénero nos proxectos. Pois moi interesante tanto a produtora, non, CRU, como tamén ese manifesto que imos poder ver en poucos días aquí en Compostela, no cortocircuito. Efectivamente, desexamos moitísima sorte a Eire e a CRU Produccións, que sabemos que xa están traballando arreo con varios proxectos, e nada, e agardamos tela outra vez con nós para en futuras ocasións. Moitas grazas polo interese. Moitas grazas, Eire. E moitas grazas, Jesús. Un placer, vémonos nun par de semanas. Pois iso. Tamén grazas a Marta, Silvia e a ti. Non vayades moi lonxe, de nada. Gracias, non vayades moi Lucía. lonxe, que a semana que ven temos que volver Volveremos. aquí con máis Cultura Z. Moito mellor no fondo alégrame que fose con vos. Debería ter sido 1000 veces mellor, pero non foi tan malo grazas a vos. Grazas a vos. Gracias a vos.